Máis de 70 persoas acudiron en Vilagarcía á lectura do manifesto do 8M que tivo lugar ás portas do Concello. Unha recitación elaborada polo CIN da Vila e que correu a cargo de Teresa Brianes, recoñecida como autónoma do ano. A proclama deste ano tiña o lema "Sen coidados non hai vida", reivindicando a reforma do sistema. Falamos da necesidade de transitar cara a unha sociedade que se corresponsabilice da tarefa de coidar. Porque a nosa realidade como mulleres, a fenda salarial, a precariedade laboral, as pensións, son cuestións que veñen determinadas en gran parte pola tarefa de coidar e que non resolveremos en unha transformación do sistema. Por iso, exixen as institucións un sistema que protexe as persoas en situación de vulnerabilidade. Debemos exixirlles un compromiso co sistema público de coidados e coas condicións das traballadoras. Nunha sociedade como a galega, cun envellecemento paulatino da poboación, os coidados supoñen o único garante da calidade da vida e da dignidade de moitas persoas en situación de vulnerabilidade. No manifesto denunciaron a pobreza que as mulleres sofren polo simple feito de ser mulleres. Tamén reivindicaron o dereito a desenvolver o seu propio proxecto de vida, o cuidado dos bens naturais para non esquecer as mulleres rurais e exixiron unha educación baseada no respeto á diversidade. Debemos insistir no dereito a unha educación en igualdade, respecto ás diversidades, a unha verdadeira formación afectivo-sexual, como ferramentas máis efectivas para acadar unha sociedade libre de violencias machistas, en todas as súas distintas expresións. A lectura pechouse co rexeitamento de todas aquelas voces que tratan de negar a violencia machista. Cando as liberdades das mulleres son ameazadas, só compre avanzar en dereitos. Debemos rexeitar aquelas voces que tratan de negar as violencias machistas e as discriminacións que vivimos polo feito de ser mulleres. O Concello de Vilagarcía continuará realizando actividades para conmemorar o 8M. O domingo partirá dende a vila un bus cara á manifestación feminista galega que terá lugar en Verín, unha concentración na que tamén piden a participación dos homes, xa que só entre todos poderemos conseguir establecer un sistema baseado na igualdade.